A preocupación medra en Ribeira pola sucesión de roubos en comercios e vehículos nas últimas semanas, con especial incidencia en establecementos do centro da vila e en vehículos. Máxima preocupación en Ribeira pola onda de roubos que se está a rexistrar nas últimas semanas, especialmente en establecementos do casco urbano, incluídas cadeas coñecidas como Muchas ou o Arenal, onde, segundo admiten, estánse sucedendo altercados sucesivamente. Denuncian que o método repítese, os ladróns entran rapidamente, collen produtos dos expositores e saen case sen ser vistos, e en ocasións en cuestión de segundos. Perfumerías, panaderías e pequenos comercios aseguran que os furtos son cada vez máis frecuentes e difíciles de evitar. Estamos sufrindo roubos continuamente, entonces en vez de ter que estar atendendo como temos que estar atendendo, estamos nos dedicando a vigilar. Cando non son drogodependientes, que iso é o máis, vale? Que iso é continuado, entran a correr, buscan momentos que estamos atendendo a xente, momentos que está a tienda saturada, en eses momentos entran, rouban, normalmente o que máis lle gusta é perfumería. A eles a perfumería é o que máis fácil venden seguramente, non? Entonces, pero tamén temos roubos de persoas que non son drogodependientes, que entran a roubar, entonces eso, estamos cansas por todo. Entre a xente, bueno, a xente que ten os drogadictos ou a xente que conocemos daqui de sempre, pois está habendo unha oleada de roubos máis grandes que outras veces, en garaxes, en tiendas, supermercados, en diferentes sitios. Os comerciantes, tanto os afectados como os que non, recoñecen sentir medo, xa que en moitos casos tamén suceden situacións violentas. Hubo unha que entrou e se enfrentou a unha compañeira, sí que hubo un con violencia. Enfrentouse a unha compañeira e, bueno... Estamos un pouco a expectativa, o que é un pouco de medo, sobre todo para nós, para o comercio, que estás aquí á noite ás 7:30, 8 da tarde, que de noite total, e que non che entre alguén, que che faga, que che entre cunha navalla, que che entre con algo, danos medo, aínda que a xente non o diga, habrá xente que non o quere dicir, pero eu personalmente teño medo. A pesar da presenza policial, reclaman máis vixilancia ante a crecente sensación de inseguridade en Ribeira. Pedimos tamén un poquinho máis de vigilancia, penso que iso tamén axudaría. Nós, de feito, falamos ca policía, estamos en contacto con a alcaldesa, con Mariola, sobre este tema, ela sábeo, de feito esta semana creo que iban a ter unha reunión para falar dese tema. O que pasa que estánnos pasando por aquí continuamente o coche de policía, están aí, eu neste caso non podo dicir nada, ao contrario, pero sí que ao mellor facía falta facer forza para que nos reforzaran o que é o tema de Policía Nacional. Denuncian que os culpables non poden quedar impunes. Pedimos un pouquiño que esta xente non quede tan impune, porque realmente rouban, entran na cárcel e aos 2 días están fora. Entonces, ao final, é que estamos un pouquiño indefensos ante este tema. E pensamos que isto vai a peor, se non se toman medidas. Donde está a solución? Nos sabemos que ao final os jueces ou quen teña a potestad terán que decidir, pero creo que esta xente vai para a cárcel, salen 2 días, entonces claro, a policía fai o seu traballo, e seguramente que fai ben o seu traballo, terán que poñer máis medios, ou mellor máis, non sei, ou que eso, que esta xente non sala tan impune. A xente que están metendo no calabozo con estas historias, que está saindo á calle o día seguinte, eso non pode, eles fan o seu traballo, o que non pode ser o que o día seguinte estén na calle outra vez a facer o mismo, incluso en moitos sitios a intimidar a xente, temos un pouco de medo, a ver. Pero non só os negocios están no punto de mira, tamén aumentaron os roubos en vehículos e garaxes, con sustracción de bolsos, documentación, tarxetas bancarias ou mesmo material de traballo. A mesma alcaldesa do municipio, María San Pedro, asegurou que esta semana se iba a realizar unha reunión para tratar este tema. Imos a convocar a vindeira semana a Xunta Local de Seguridade, creo que aí temos moitos temas que tratar, creo que é onde debemos poñer enriba da mesa cales son as posibles
non solucións, porque sabemos que é moi difícil plantar unha solución única ante un problema como que temos neste momento, pero si ver as ferramentas que podemos incrementar, non? Como pode ser pois, o aumento do personal, como pode ser o aumento de certas medidas de seguridade para que, sobre todo para que a población pois, se encontre segura, para que a población sepa que as forzas e corpos de seguridade si están traballando, si están buscando pois, lograr esos obxectivos, non? De coller pois, as persoas que están neste momento cometendo infraccións e que esas persoas pois, poidan pagar polos delitos que están levando a cabo. Unha situación que mantén en alerta aos comerciantes e veciños de Ribeira, que agardan que as investigacións permitan poñer fin canto antes a esta onda de roubos.